En esta reunión de alto nivel aproveitei a ocasión para trasladarlle dende Galicia ao resto de comunidades autónomas, á Comisión Europea e á OCDE todos os avances que estamos facendo na nosa comunidade de cara ao reto demográfico. Impulsando cada día máis casas niño e máis casas do maior no rural galego, recibindo a todos os nenos e nenas en Galicia con esa tarxeta benvida e tamén poñendo en marcha esa gratuidade para os segundos fillos e sucesivos convertíndonos en líderes a nivel nacional. Todas estas medidas baixo o paraugas normativo dunha lei de impulso demográfico que se está debatendo nestes momentos no Parlamento de Galicia. É necesario continuar loitando contra o reto demográfico, pero sempre contando cos fondos suficientes. A Lei de Impulso Demográfico conta con estes fondos, máis de 800 millóns de euros anuais destinados ás políticas demográficas, e por iso, dende Galicia, xa lle fixemos ao Goberno Central todas as alegacións necesarias para que a Estrategia Nacional do Reto Demográfico conte tamén cos fondos suficientes que en este momento non os ten. Con estas alegacións esperamos e desexamos que o Goberno Central poida solventar todas estas eivas.